fell into the ocean. You became my wife. Rested all against the sea to have a better life. Marie, you are the wild blue sky. Men do foolish things. You turn kings into beggars, beggars into kings. Pretend that you owe me nothing, and all the world's dream. We can bring back the old days again, when all the world is green. The face forgives the mirror, the worm forgives the plow. Question begs the answer, can you forgive me somehow? Maybe when our story's over, go where it's Hola, bos días a todos, eu son Ainara Villabrille, esta é a miña compañeira Noelia Rego e somos alumnas de primeiro de BAC do IES Lucas Augusti. Hoxe temos de novo a honra de poder volver a presentar a Carlos Taibo, que é un célebre escritor e investigador. Digamos que sí, un célebre escritor e investigador con unha ampla colección literaria, dos que trata a proposta pola vigor contemporánea da proposta anarquista e libertaria. É profesor titular de Ciencias Políticas da Administración na Universidade Autónoma de Madrid. Está hoxe aquí para presentarnos a súa recente publicación Anarquistas e libertarias de aquí de agora. Non vou a desvelar nada máis sobre esta obra, así que sen máis preámbulos deixámonos con él. Non está para presentar a obra de Anarquistas e Libertarios, está para falar de crecemento, eso era onte. Perdón. Non actualizamos a presentación. Bueno, de crecemento. Moitas grazas, Ainara, moitas grazas, Noelia, polas vosas palabras de a presentación. Cando eu teño que falar de crecemento, adoito comenzar lembrando que hai uns anos encontrei unha colega profesora da miña universidade que me contou que asistira a unha palestra sobre decrecemento e que lle parecía unha proposta moi atraínte. Cando un escoita un comentario como ese, séntese mal que ben obrigado a pensar en por que determinadas propostas resultan atraíntes e doutras non podemos dicer o mesmo. Paréceme a min que no caso do decrecemento a explicación é dupla. Remete a dous factores que son distintos e se cadran moderadamente contradictorios entre sí. O primeiro salienta a dimensión provocadora da proposta do decrecemento. Se o discurso común afirma que resolveremos de maneira case máxica a maioría dos nosos problemas se recuperamos o camiño do crecemento económico, nós estamos a dicer o contrario. Ou, ao menos, estamos convidando a recear das presumíveis virtudes vencelláveis co crecemento económico. Sendo unha proposta provocadora, e vou pola outra faciana da cuestión, é unha perspectiva que toca fibras sensíveis que todo o mundo leva dentro da cabeza. Parto da firme convicción de que cando dentro dun tempiño abandonedes este salón de actos, recoñeceredes comigo que a perspectiva do decrecemento apareceu espontaneamente na vosa cabeza na hora de analizar feitos políticos, económicos ou sociais elementais. Cal é a primeira observación que quero facervos? Na visión común das nosas sociedades, o crecemento económico é unha benzón de Deus. O que se nos ven dicer é que aí onde hai crecemento económico hai tamén cohesión social, servizos públicos razoablemente alicerzados, niveis altos de consumo, a pobreza, a desigualdade, o desemprego, en fin, non gañan terreno. Paréceme a min que sobran os motivos para recear de todas estas supersticións.
Idesme permitir que formule media dúcia deses motivos. Primeiro, o crecemento económico non xera ou non xera necesariamente cohesión social. A China, como sabedes, creceu notablemente nas 2 últimas décadas. Non creo que ninguén afirme que a sociedade chinesa é hoxe máis cohesionada do que o era 20 anos atrás. Segundo, a relación entre o crecemento económico e a creación de postos de traballo é moito máis nevoenta do que podería parecer. As economías capitalistas desenvolvidas creceran notablemente nas últimas 3 décadas, unha etapa na que destruíran en termos obxectivos, materiais, numéricos, postos de traballo. Terceira, o crecemento económico tradúcese a miúdo en agresións medioambientais literalmente irreversibles, que configuran unha herdanza dramática en termos dos direitos dos integrantes das xeracións vindeiras. Cuarta, en paralelo co anterior, o crecemento económico facilita o esgotamento de recursos básicos que sabemos de novo non van estar ao dispor deses membros das futuras xeracións que veño de mencionar. Quinto, o crecemento económico dos países ricos bebe nun grau ou noutro da explotación dos recursos humanos e materiales dos países pobres, algo que debería configurar un problema moral para todos nós. Sexto e último, no ámbito individual, o crecemento económico facilita o asentamento dun modo de vida escravo en virtude do que tendemos a pensar que seremos máis felices cantas máis horas traballemos, máis cartos gañemos e, sobre todo, máis bens acertemos a consumir. Por trás deste modo de vida escravo hai como pouco 3 grandes piares. O primeiro chámase publicidade, un conxunto de técnicas moi eficientes que nos obrigan a comprar aquilo que a miúdo non necesitamos e, chegado o caso, aquilo que obxectivamente nos repugna. O segundo piar é o crédito, que permite que obteñamos os recursos necesarios para adquirir iso que non precisamos. O terceiro e último é, en fin, a caducidade. Os bens, ben os sabedes, son producidos de tal xeito que nun período de tempo moi breve deixan de funcionar, de tal maneira que nos sentimos na obriga de adquirir outros novos. Sempre que falo disto, do modo de vida escravo, procuro recuperar unha anedota omnipresente na bibliografía sobre decrecemento. Nunha das súas moitas versións está ambientada nunha vila da costa mexicana. Un paisano encóntrase dormido xunto ao mar. Un turista norteamericano achégase, falan entre eles e en determinado momento o turista pregunta: "E vostede en que traballa? A que se dedica?" "Eu son pescador." "Caramba, un traballo moi duro. Traballará o señor moitas horas cada día, verdade?" "Bastantes." "Cantas horas dedica por termo medio a pesca cada xornada?" "Eu pesco un par de horas ou 3 cada día." "Mas que fai o señor co resto do seu tempo?" "Eu levántome tarde, pesco un par de horas, xogo un tempiño cos meus fillos, durmo a siesta coa miña muller e saio no solpor a beber unhas cervexas." "Mas como é vostede así?" reaxe airado o turista norteamericano. "Que quer dicer? Que por que non traballa máis?" "E para que? Porque de traballar máis, nun par de anos tería un barco máis grande." "E para que? Máis adiante abriría unha factoría aquí nesta vila." "E para que? Co paso do tempo organizaría un escritorio na capital federal." "E para que? Anos despois montaría delegacións nos Estados Unidos e na Europa." "E para que? As accións da súa empresa cotizarían na bolsa." "E para que? O señor sería inmensamente rico." "E para que?" Que sei eu, cando chegase o seu 65 ou 70 aniversario, podería retirarse tranquilamente e vir a viver aquí nesta vila para levantarse tarde, pescar un par de horas, xogar un tempo cos seus netos, dormir a sesta coa súa muller e sair no solpor a beber unhas cervexas. Tudo aquilo que se lle propuña, logo de decenios de traballo
abafante era paradoxalmente aquilo do que xa disfrutaba no momento presente. Sempre que conto esta historia, véxome na obriga de recoñecer que carreta algunhas fendas importantes. Por exemplo, non explica de maneira conveniente cantas horas traballaba a muller do mexicano protagonista, mas pídovos que por unha vez deixemos de carón esta dimensión da discusión. Cal é a segunda observación que quero facervos? Somos, a miúdo, vítimas das grandes cifras que se nos impoñen con significados que a duras penas conseguimos imaginar. Permitideme que tire deste fío para contar 3 historias que, mal que ben, teñen a virtude de situarnos no miolo da proposta do decrecemento. Cal é a primeira desas historias? Hai moitos anos, se cadra 40, caiu nas miñas mans un artigo redixido por un premio Nobel de Economía chamado Vasily Leontiev. Nese artigo, Leontiev asumía unha comparación entre os sistemas de transporte de Estados Unidos e da China. Debo salientar que o seu propósito, a pesar das aparencias, non era comparar dous grandes sistemas económicos, o capitalismo liberal existente en Estados Unidos e o que existise na China naquel momento. Poderíamos sustituir o nome da China polo de Birmania ou Tailandia e o argumento sospeito que ficaría igual. Leontiev comenzaba dicindo: Estados Unidos dispón do sistema de transporte máis desenvolvido do planeta. Conta co maior número de kilómetros de autoestradas. Disfruta do maior número de automóveis. Consume o maior número de litros de gasolina por habitante e ano. Agora ben, cando chega o momento de avaliar como ese desenvolvido sistema de transportes satisfai as necesidades cotidianas do cidadán medio nos Estados Unidos, os problemas aparecen inmediatamente. Por que? O norteamericano medio reside a 55 minutos en automóvel do seu posto de traballo. Ten que erguerse moi cedo cada mañán. Vese inmerso comúnmente en formidáveis atascos que danan os seus nervos e danan o medio natural. E o común é que chegue tarde a traballar. A China, proseguía Leontiev, prácticamente non se asomaba aos anuarios estatísticos internacionais. Falo, non esquezades, de hai 40 anos. As cousas mudaron moito. Na China, naquel momento, prácticamente non había autoestradas, nin automóveis de uso privado. O consumo de gasolina por habitante era irrisorio. E, porén, o chinés medio residía a 5 minutos en bicicleta do seu posto de traballo. Podía dormir 1 hora máis que o seu amigo norteamericano. Non se veía inmerso en formidáveis atascos que danasen os seus nervos e o medio natural, e chegaba en hora a traballar. Leontiev preguntaba: cal destes dous sistemas de transporte, o norteamericano ou o chinés, é obxectivamente máis desenvolvido? No bo entendido de que non desexaba ignorar que resultaba máis que probável que o chinés medio non inxirise o número de calorías necesario para levar adiante unha vida digna. Cal é o segundo relato? O gasto sanitario anual per cápita en Cuba no ano 2005 foi de $236. O gasto sanitario anual per cápita nos Estados Unidos nese mesmo ano elevouse en trocas a $5.274. Reutilizo estas dúas cifras. Por cada dólar per cápita que se gastou en sanidade en Cuba, gastáronse 20 nos Estados Unidos. E, sen embargo, nese ano, as cifras cubanas en materia de esperanza de vida ao nacer e de mortalidade infantil resultaron ser moi similares ás norteamericanas. Non só iso, a Organización Mundial da Saúde determina cada ano un ranking no que pretende avaliar como os habitantes dos diferentes países consideran os sistemas sanitarios respectivos. No ano 2005, nese ranking, a Cuba correspondíalle o posto 36 do planeta, frente ao lugar 72 que tocaba a Estados Unidos.
Supoño que intuídes por onde quero ir. No noso coñecemento económico común, se eu destino a determinada actividade 20 veces máis recursos do que tú, obterei, por lógica, prestacións sensiblemente superiores ás que alcanzarás tú. O exemplo que veño de proporvos desmente o presunto valor universal desta norma. Para explicar, vouno dicer así, por que a sanidade cubana é máis eficiente que a norteamericana, con certeza cumprirá invocar determinados trazos propios do sistema sanitario na illa. Mais haberá que prestar atención tamén a determinadas consecuencias inesperadas, paradoxais, da pobreza, da escaseza. En que estou a pensar? En Cuba, nun escenario de escaseza, a dieta alimentaria rexistra unha presencia moi notável de frutas e de verduras. Algo que non costuma acontecer nas sociedades ricas e que ten, porén, consecuencias saudáveis en termos diso, da saúde xeral. O mesmo digo da debilidade do sistema de transportes na illa, que obriga aos cubanos a camiñaren ou a empregaren a bicicleta, de novo con resultados positivos en termos do estado de saúde xeral. Vou pola terceira historia que anunciaba. En termos reais, a renda per cápita en Estados Unidos é hoxe 4 veces superior a que se registraba en 1945, cando terminou a Segunda Guerra Mundial. Dun tempo esta parte, todos os inquéritos conclúen que foi crecendo espectacularmente a porcentaxe de población norteamericana que declara ser cada vez menos feliz. Un estudo realizado no ano 2008, pouco antes do estalido da crise chamada financeira, concluía que o 49% dos norteamericanos confesan ser cada vez menos felices, frente a un 26% que afirma o contrario. Estamos obrigados, parece, a preguntarnos por esta curiosa realidade, a dun país que se ten beneficiado dun crecemento económico moi notável, desenvolvido durante décadas, que ten introducido maravillosas tecnoloxías teóricamente libertadoras, mas que non parece en condicións de garantir o benestar da maioría dos seus habitantes. Todo o mundo escoitou algunha vez esa frase que reza que o diñeiro non fai a felicidade. Administrémola con moita prudencia. É verdade que nos chanzos iniciais do desenvolvemento a disposición de diñeiro, de recursos, de riqueza, claro que ten que ver coa nosa felicidade. Se eu estou a morrer de fame e comenzo a comer, hai unha mudanza para ben no meu estilo de vida. Sobran, porén, os motivos para argumentar que deixados atrás eses chanzos iniciais do desenvolvemento, o hiperconsumo, o exceso de consumo, ao que nos entregamos nas sociedades ricas, é antes un indicador de infelicidade xeral que un sinal de benestar exultante. Digo dunha maneira máis. Na visión común, nunha sociedade como a nosa, cada nova xeración que entra vive mellor do que as anteriores. O meu avó viviu mellor que o meu bisavó. O meu pai viviu mellor que o meu avó. Eu vivín mellor que o meu pai. Estamos en condicións de afirmar, sen marxe para a dúbida, que os integrantes da vosa xeración ides viver mellor que os membros da miña. Ides encontrar materialmente un emprego. Ides cobrar, no seu caso, un subsidio de paro. Ides beneficiarvos dentro de 40 ou 50 anos dunha pensión. Témome que ninguén está en condicións de responder de maneira taxativamente afirmativa a todas estas preguntas que nos sitúan diante dunha xenuína crise da nosa civilización. Cal é a miña terceira observación? A perspectiva do decrecemento parte da identificación dun problema central: os límites medioambientais e de recursos do planeta. Afirma que se vivimos nun planeta con recursos limitados, e vivimos, non parece que teña moito sentido que aspiremos a seguir crecendo ilimitadamente. Permitídeme que tente retratar este problema ao abrigo de 3 metáforas diferentes. Que di a primeira?
Estamos nun barco que se move a unha velocidade de 25 nós camiño dun rochedo co que inexorablemente, a menos que mudemos de rumo, vamos chocar. Que é o que fixemos nas 2 últimas décadas ao abeiro, por exemplo, do célebre protocolo de Kioto. Reducimos un pouco a velocidade do barco. Xa non nos movemos a 25 nós, senón a 23. Cal é a consecuencia maior desta mudanza? Se o pronóstico inicial anunciaba que tardaríamos 50 días en chocar co rochedo, sabemos que tardaremos agora 53. Non parece que sexa un argumento que produza moito acougo. O problema principal que é o rumbo do barco non o enfrentamos, de tal xeito que o crecemento sigue marcando infelizmente a nosa deriva. Que di a segunda metáfora? Bebe da condición do outro barco. Se cadra o máis coñecido da historia, o Titanic. Por que morreu tanta xente a bordo do Titanic? Por unha razón sinxela de identificar. Os botes salvavidas non permitían acoller a tantos seres humanos como os que estaban dentro do barco. Isto, en termos claro da metáfora, tiña remedio. A resposta é sí. O remedio pasaba por desmantelar os camarotes de luxo do Titanic e empregar a madeira para construir novos botes de salvavidas. Interésame salientar o que considero que está por trás desta metáfora. O discurso dominante, o que din os políticos, afirma que debemos resolver todos os problemas de tal xeito que ninguén perda. Esta é unha xenuína estafa moral. Aqueles que nos colocaran no precipicio económico, social e ecolóxico, por razón, teñen que perder. Vou pola terceira e última metáfora. Imaginade un lago, no que hai un nenúfar. Sabemos que o nenúfar se multiplica ao ritmo de 2 por 1 cada día. Se o luns hai un nenúfar, o martes haberá 2. Sabemos tamén que con arranxo a ese ritmo de multiplicación, o lago estará repleto de nenúfares ao cabo de 20 días. Se eu agora vos preguntase en cal deses 20 días pensades que o lago estará coberto na súa metade por nenúfares, un procedemento de razoamento rápido e espontáneo tal vez aconselle responder o día 10. Non é a resposta correcta. A resposta correcta é o día 19. O día 19 os nenúfares ocuparán a metade do lago. Como quer que se multiplican por 2 cada día, o día 20 encherán o lago. O día 18, os nenúfares ocuparán unha cuarta parte do lago. O día 17, unha oitava parte. O día 16, unha 16ª parte. Poñamos por caso que estamos no día 16. Alguén dirá, non é tan grave o que fixemos. Alguén sospeito que responderá, puxemos en marcha un proceso extremamente rápido, de tal xeito que nos quedan 4 días. E de tal maneira que canto máis demoremos a nosa intervención, maiores esforzos, recursos e enerxía serán precisos. Por trás destas metáforas que veño de transmitirvos, hai un conceito, desde o meu ponto de vista, central para explicar moitas cousas. Falo do que se adoita chamar a pegada ecolóxica. En substancia, a pegada ecolóxica mede a superficie do planeta, terrestre como marítima, que precisamos para manter as actividades económicas hoxe existentes. Todos os estudos relativos á pegada ecolóxica conclúen que deixamos moi atrás as posibilidades medioambientais e de recursos que a Terra nos ofrece. Pensade que a pegada ecolóxica española é de 3.0. Que significa isto? Significa que para manter as actividades económicas hoxe existentes en España precisamos 3 veces o territorio español. Como se mal resolve este problema? A través de unha presión inaudita desenvolvida sobre os direitos dos integrantes das xeracións vindeiras, sobre os direitos de moitos dos habitantes dos países do Sul e sobre os direitos tamén, e por certo, dos integrantes das demais especies coas que sobre o papel compartillamos o planeta. Qual é a cuarta observación que quero facervos?
Estou na obriga de colocar sobre a mesa unha proposta principal que surxe da perspectiva do decrecemento. Para facelo vou recuperar un debate que se desenvolveu entre nós hai 30 ou 35 anos. Enfrentou daquela a un movemento pacifista que empezaba a asomar a cabeza e ao que hoxe chamamos os sindicatos mayoritarios. O debate referíase ao porvir da industria de armamentos. Os pacifistas dicíamos, compre pechar esas fábricas. Os sindicatos respondían, hai que manter os postos de traballo. O que estamos a dicer agora é que un debate da mesma natureza debe agromar nos anos próximos, ben que amplado a outros moitos sectores da economía, aqueles que están na orixe do crecemento disparado da pegada ecolóxica. O que estamos a afirmar de maneira máis precisa é que compre reducir a actividade productiva de segmentos da economía como a industria do automóvel, a industria da aviación, a industria da construcción, como non a industria militar, en fin, por deixalo aí, a industria da publicidade. Alguén replicará a xiña. Se actuamos desta maneira, xeraremos millóns de desempregados nos Estados membros da Unión Europea. Como faremos frente a este innegável problema? Desde a perspectiva do decrecemento, a resposta carreta dous grandes elementos. O primeiro salienta que debemos estimular o desenvolvemento daqueles segmentos da economía que gardan relación coa atención das necesidades sociais insatisfeitas e co respeito do medio natural. Se queremos dicelo así, estes segmentos da economía seguirán crecendo. A segunda grande ferramenta fala da necesidade de repartir o traballo nos segmentos da economía convencional que inevitablemente seguirán existindo. Paréceme a min que a combinación destes dous factores, en termos case individuais, traducirase no feito de que traballaremos menos horas, disfrutaremos de moito máis tempo libre, acrecentaremos a nosa a miúdo alicaída vida social e reduciremos, cando sexa posível, os nosos niveis de consumo. Entendo eu que este horizonte é manifestamente preferível ao propio dese modo de vida escravo que mal retratei antes. Permitideme que formule unha observación máis sobre isto. Interésame moito salientar que a perspectiva do decrecemento non ten un carácter triste e sombrío. Aséntase na intuición de que podemos viver mellor con menos, si somos capaces, naturalmente, de redistribuir radicalmente a riqueza. O referente mental do decrecemento non o achegan uns lamas que viven isolados nun convento, nunha cimeira do Himalaya, por respeitável que sexa esta opción. Se alguén se perguntar, por exemplo, que é o que os principais teóricos do decrecemento afirman en materia de intercambio sexual, responderei que reivindican, valga o paradoxo, un crecemento xeral das relacións correspondentes, que xustifican sobre a base de que? Da necesidade de recuperar a vida social que fomos desperdizando, obsesionados como estamos pola produción, o consumo e a competitividade. Cal é a miña quinta observación? A proposta central do decrecemento afirma que no norte rico temos que reducir inexorablemente os niveis de produción e de consumo, mas reclama ao mesmo tempo a introducción de principios e de valores moi diferentes dos que hoxe aplicamos. Cales son, nunha ollada rápida, eses principios e valores? O primeiro veño de mencionalo. A necesidade de recuperar a vida social, que fomos desperdizando, obsesionados como estamos pola produción, polo consumo, pola competitividade. O segundo é o ocio creativo. Frente ás formas de ocio, sempre vencelladas co diñeiro que nos ofrecen por todas partes. Tamén mencionei o terceiro, a repartición do traballo, unha bella demanda sindical que infelizmente foi esmorecendo co paso do tempo.
O cuarto é a necesidade de reducir as dimensións de moitas das infraestructuras que hoxe empregamos. O quinto reivindica a recuperación da vida local, nun escenario de reaparición paralela de fórmulas de democracia directa e de autoxestión. O sexto, en fin, no ámbito individual, reclama a sobriedade e a sinxeleza voluntarias. Alguén podería deixarse levar legitimamente pola afirmación de que esta media dúcia de principios e de valores que veño de enunciar nos sitúa fora do mundo, que nada teñen que ver coa organización pasada ou presente das sociedades humanas. Teño a firme convicción de que non é así. Hai 4 ámbitos importantísimos, nos que é moi sinxelo identificar a pegada destes principios e valores. O primeiro, achégano, moitas das prácticas históricas do movemento obreiro de sempre. É verdade que a presenza deses principios e valores é máis fluida e consistente no caso da tradición libertaria, da tradición anarquista, mas en modo ningún faltan no horizonte das outras tradicións do movemento obreiro. Un segundo ámbito de manifestación configura eso que hoxe chamamos traballo de cuidados, protagonizado fundamentalmente por mulleres, materializado por cima de todo no cuidado amoroso de vellos e de cativos, as máis das veces lonxe das relacións monetarias e sempre ecolóxicamente sustentável. Paréceme a min que unha explicación razoablemente certeira de por que os movementos polo decrecemento se nutren maioritariamente de mulleres é esta: unha comprensión moito máis rápida, fluida e espontánea das regras de xogo correspondentes que nace do vencello das mulleres co traballo de cuidados. Un terceiro ámbito de manifestación deses principios e valores proporciona non sen contradiccións e paradoxos a propia institución familiar, a familia. Estes neoliberais que todo din fialo da man invisível do mercado con certeza non aplican as regras de xogo correspondentes no interior das súas familias. O común é que no interior na institución familiar impere a lógica do presente, do agasallo, da gratuidade, para entendermos cando os pais custean os estudos dos seus fillos, non o fan esperando obter, co paso do tempo, algún tipo de contraprestación económica. Recupero un cuarto e último ámbito de manifestación deses principios e valores, o que configuran por igual moitos dos elementos de sabiduría popular dos nosos labregos vellos e moitas das prácticas cotidianas deses habitantes dos países do sur que teimamos en descualificar como si fosen primitivos e atrasados. A historia está ambientada nunha rexión perdida da Amazonia brasileira. Uns misionarios, adéntranse nesa rexión e encontran uns indios que se dedican a cortar leña con instrumentos extremamente primitivos. Os misionarios deciden facer un esforzo e presentean os indios cuns coitelos de azo inoxidável de fabricación norteamericana. Un par de anos despois, os misionarios regresan a esa rexión, encontran de novo os indios e un dos primeiros pregunta: "E os coitelos, que tal?" "Moi ben", responde un dos indios. "Tardamos agora 10 veces menos tempo que antes en cortar a leña." "Estupendo", tercia o misionario. "Supoño daquela que estaredes a producir 10 veces máis leña do que antes." O indio responde perplexo: "Non, señor, seguimos a producir a mesma cantidade de leña que antes, só que agora disfrutamos de 10 veces máis tempo libre que o que sabemos que mantén relación coa nosa felicidade, co noso benestar." Permitídeme que subliñe que este chip mental que se evaporou nas nosas cabezas de habitantes das sociedades opulentas é perfectamente racional e respeitável. Que lea a sexta e penúltima observación que quero facervos. Interésame aterrar da man de algúns dos conceitos que empreguei até agora ao abrigo de 3 debates
máis ou menos vivos entre nós. Que di o primeiro deles? Eu non son unha persoa particularmente consecuente, mas arrastro algunhas virtudes que nacen das miñas carencias. E unha das miñas moitas carencias é que non sei conducir, e nesas condicións decidín que case era preferível non ter un automóvel. Alguén poderá preguntarse, na cidade na que moro, en Madrid, se boto de menos dispor dun automóvel. A resposta rápida, sinxela e rotunda é non. Vexamos as cousas polo miúdo. Eu vivo en Vallecas, que se cadra sabedes que é un populoso barrio situado no sureste de Madrid. Desde o portal da miña casa até unha estación da Renfe de cercanías hai 4 minutos camiñando. Por termo medio, demoro 50 minutos en chegar desde ese portal á miña facultade na Universidade Autónoma de Madrid, situada no norte da vila. 50 minutos en chegar en tren. Que o que acontecería se dispuxese dun automóvel? É verdade que moitos días chegaría antes. Tardaría 25, 30, 40 minutos. Mais outros días non sabería a que hora chegaba. Ben sabedes por qué. Se me vexo maltratado por un dos atascos comuns nas grandes vilas e nas non tan grandes, e resulta que teño aulas ás 8:30 da mañán e chego 40 minutos tarde, mal negocio é o que me invita a facer esperar os meus alumnos eses 40 minutos. Nun segundo chanzo, creo que non preciso xustificar que o transporte público en xeral, o tren en particular, é, en termos ecolóxicas, manifestamente preferível a o automóvel. Tanto máis canto que o común é que este último estea ocupado por unha única persoa. En terceiro termo, o tren resúltame inconmensurablemente máis barato. A bibliografía sobre o decrecemento está chea de exhortacións dirixidas ás persoas que disfrutan dun automóvel e encamiñadas a que calculen cal é a porcentaxe de horas que traballan que precisan para manter o automóvel. Manter o automóvel significa comprarlo, pagar os impostos, as reparacións, os seguros, a gasolina. Cantas horas de liberdade efectiva permite o automóvel e cantas horas de traballo escravo previo son precisas para mantelo. A miúdo, o cálculo é literalmente desolador. Nun cuarto chanzo, eu no tren podo ir lendo, algo que até onde chega o meu coñecemento non debe facer quen vai guiando un automóvel. Rescato unha última virtude. A estación da Renfe da miña universidade está a 10-12 minutos camiñando do lugar onde dou as miñas aulas. Felizmente. Por que digo felizmente? Porque todos os días, queira ou non, véxome na obriga de facer un exercicio físico elemental que non asumiría de dispor dun automóvel. Non quero que malinterpretedes isto. Non quero que se vexa das miñas palabras un alegato hiperfundamentalista contra o coche. Sei perfeitamente que hai persoas que viven en determinados lugares ou teñen determinados traballos de tal maneira que o concurso do automóvel é inevitável. Mas teño a sospeita que non é esta a condición abrallantemente mayoritaria entre os membros das nosas sociedades que gañarían visiblemente de prescindir do automóvel. Segundo deses debates, o da idolatrada alta velocidade ferroviaria que parece que tendes en Lugo visiblemente idealizada. Que o que, desde o meu ponto de vista, compre dicer en relación con isto? Primeiro dos dados. A desfeita ecolóxica provocada pola construcción das liñas correspondentes, nunca contabilizada nos cálculos de custo-beneficio. Díxose moitas veces que a irrupción do AVE debe permitir a desaparición do tráfico aéreo entre as cidades comunicadas por ese tren. É unha media verdade. O tráfico aéreo entre Madrid e Barcelona reduciuse cando apareceu o AVE, mas en modo ningún desapareceu. Por qué? Por unha razón que supoño coñecedes. É extremamente fácil encontrar billetes de avión moito máis baratos que os que a Renfe ofrece para o AVE. En calquera caso,
Un tren que se move a unha velocidade de 300 km por hora consome 9 veces máis enerxía que un tren que se move a unha velocidade de 100 km por hora. O AVE non é ningunha bicoca ecolóxica. Segundo elemento interesante, en España a irrupción fulgurante do AVE coincidiu no tempo co peche de moitas das liñas do ferrocarril convencional. Peche que se xustificou sobre a base da idea de que esas liñas non eran rentáveis. Pregunto eu, se os recursos faraónicos destinados a construir as novas liñas de AVE tivesen sido asignados, sequera marginalmente, a modernizar o sistema do ferrocarril convencional, poderíamos afirmar que este último non é rentável? Descapitalízase o tren convencional e xustifícase o peche posterior. Terceiro elemento interesante. A alta velocidade ferroviaria mellora as comunicacións entre as cidades lóxicamente grandes que están no extremo das liñas correspondentes. No seu caso, beneficia a algunha cidade que está a metade de camiño. Zaragoza, no caso do AVE Madrid-Barcelona. Córdoba, no caso do AVE Madrid-Sevilla. A custa de todos os demais en virtude dun proceso de xenuína desertización ferroviaria. Sabedes que desde hai un tempo funciona un AVE que comunica a Coruña e Vigo. Entre a Coruña e Vigo hai 150 km de distancia. Creáronse 5 estacións: a Coruña, Santiago, Vilagarcía, Pontevedra e Vigo. Permitídeme que ironice. Estou vendo o tren de alta velocidade acelerando na saída da estación de Vilagarcía de Arousa para frear inmediatamente na de Pontevedra a 20 km de distancia. Para cuestionar isto non compre ser enxeñeiro. Estes trens alcanzan velocidades notáveis cando hai distancias respetáveis entre os núcleos de población que comunican. Non era isto o que me interesaba subliñar agora. O que me interesa subliñar é que boa parte do trazado da nova liña galega de alta velocidade se solapa co traxecto do vello tren convencional, que con toda certeza vai desaparecer, deixando sen un servicio público ferroviario a unha chea de pequenas localidades que se beneficiaran de semellante servizo. Isto é o que chamei hai un momento de desertización ferroviaria. Qual é o cuarto e último argumento? Hai anos escoitei nos beizos dun colega andaluz un comentario sobre o AVE que me pareceu extremamente axeitado. Dixo: a alta velocidade ferroviaria é un exemplo de libro de como os integrantes das clases pobres celebran con alegría que cos impostos que pagan se construan liñas de alta velocidade que van beneficiar en exclusiva os integrantes das clases poderosas da sociedade. Termino. Hai anos fun convidado a participar nunha palestra, nunha mesa redonda, nunha das facultades da Universidade Complutense de Madrid. Compartín esa mesa redonda cunha muller que, polo que me explicaron, era unha das estrelas en ascenso da televisión pública española. A esta muller tocáballe falar das manipulacións nos medios de comunicación. A min correspondíame facelo do decrecemento. Non eran dúas materias que tivesen unha relación moi evidente entre sí. Cando chegou o momento do debate, permitíme enunciar unha queixa. Dixe: paréceme chamativo que neses programas matinais de televisión dos diferentes canais polos que no decurso dos 2 últimos anos pasaran centenas de políticos, de economistas, de sindicalistas, ninguén tivese a oportunidade de falar dos preconceitos que rodean o crecemento económico, ninguén tivese a oportunidade de explicar o que é o decrecemento. O certo é que esta muller reaxiu inmediatamente e anunciou que ela se encarregaría de garantir que ese vacío desaparecese rapidamente. Vaya por diante que non voltamos a saber absolutamente nada dela. Lembro perfeitamente, iso sí que foi o que me dixo cando nos despedimos. Díxome:
Oe, Carlos, isto do decrecemento non será unha proposta un pouco revolucionaria, verdade? Como ben podedes intuir, eu fiquei abrallado coa pregunta sin saber moi ben que responder, entre outras razóns por unha. Tiña ao alcance da man dúas respostas diametralmente diferentes entre sí e as dúas razoablemente lexítimas. A primeira tería consistido en dicer: pois, olla, sí, para que nos vamos enganar? Si estamos a defender a primacía da vida social, a autoxestión e a democracia directa, descrever isto como revolucionario parece lexítimo. Mais tiña ao alcance da man outra resposta ben diferente, que tería consistido en dicer: pois, olla, non, esta é unha perspectiva que nace na cabeza de xente moi tranquila que está cada vez máis preocupada pola pegada que a especie humana está deixando no planeta, de tal xeito que decidimos privilexar os direitos das novas xeracións, os direitos de moitos dos habitantes dos países pobres e os direitos dos integrantes das demais especies coas que sobre o papel compartimos o planeta. De tal maneira que non temos maior problema en aceitar para nós a etiqueta de conservadores, atribuindo, claro, a este termo un significado diferente do que corresponde aos nosos conservadores oficiais, o señor Rajoy, por exemplo, que rexeitou a idea da mudanza climática sobre a base da testemunha do seu curmán de Sevilla. Se non somos quen, no Norte Rico, de decrecer en virtude dun proxecto consciente, racional, paulatino, ecolóxico, social e solidario, sospeito que terminaremos por decrecer de má maneira de resultas do afundamento do capitalismo global que padecemos. Grazas por terme escoitado. Algún de vos ten algunha pregunta para facerlle a Carlos? Pasamos micro. Que teñen aulas agora, non? Que teñen aulas agora. Aquí. Hai preguntas? No. Bueno, pois deixamos. Aquí hai unha pregunta, sí. Hai un micro. Eu quería saber se vostede aposta por un modelo no que se denuncia a industria e a producción en favor del sector de servizos, de onde se sacaría o diñeiro para manter ese sector? Non, pero non aposto pola desaparición do sector da industria. Pero por unha reducción notable, sí. Sí, E da producción. pois teríamos que reducir o noso nivel de vida e teríamos que repartir a riqueza inxente que está a disposición dunha minoría escueta da populación planetaria. De aí sairían eses recursos, mas temos que partir da presunción de que no norte rico os nosos niveis de vida deberían reducirse. Isto é o que significa a máxima xeral que fala de viver mellor con menos. Ollo, o panorama é distinto en relación cos países do sur. Sería absurdo que eu demandase que reducisen os seus niveis de producción e de consumo os habitantes de Níger ou de Burkina, que teñen unha renda per cápita 30 veces inferior ao noso. O que sí que temos que dicer en relación cos países do sur é que non deben imitar o noso modelo de crecemento absolutamente irracional de que ten conducido a un escenario moi próximo do colapso. Empreguei agora esta palabra. Eu comprendo a túa pregunta. Con certeza teremos problemas derivados da aplicación dun programa de decrecemento. Maiores problemas serán os que se derivarán, sen embargo, se mantemos o que estamos a facer agora, algo que desde o meu ponto de vista conduce inexorablemente a un colapso xeral do sistema. Digamos, a opción polo decrecemento sospeito que non é particularmente voluntaria. É algo que ven dado por restriccións obxectivas que nos invitan a concluir que non temos outra que reducir os niveis de produción e de consumo. Non porque nos pete, sino porque a obrigación se deriva dese escenario restrictivo. De onde cree vostede que pode nacer o cambio?
porque das clases políticas e das persoas que teñen un nivel alto de recursos económicos e levan unha vida, digamos, de benestar e xusto aproveitándose deste sistema, ese cambio non vai a vir. Para min hai dous elementos que dan esperanza. O primeiro é a posibilidade de que a conciencia da proximidade do colapso provoque mudanzas interesantes na nosa cabeza, na cabeza da xente común. E comecemos a pensar críticamente cal é a sinrazón das nosas vidas. A sinrazón, por exemplo, do consumismo desmesurado. A segunda é a posibilidade de que as respostas a problemas que nós non somos quen de enfrentar no norte rico cheguen de países do sul, de xentes moito menos marcadas pola lógica mercantil do capitalismo, moito máis libres na hora de enfrentarse aos feitos. Intúo, e admito que é un argumento especulativo, que a combinación destes dous factores pode provocar mudanzas interesantes. En calquera caso, coincido contigo en que é difícil imaginar que dos estamentos de poder das capas máis ricas da población chegue a resposta. Sabes que estes días se está a celebrar en Madrid esa conferencia internacional a número 25 sobre o clima. Alguén pensa en serio que os nosos gobernantes van desenvolver respostas eficientes para facer frente ás mudanzas climáticas? Eles son os causantes das mudanzas climáticas. E desde o meu punto de vista, as respostas eficientes carretan por necesidade cuestionar a lógica do capitalismo. E o capitalismo é o sistema que colocou neses postos políticos de relevo a esas xentes. De tal maneira que ou a resposta ven de abaixo da xente común ou intúo que simplesmente o planeta se nos vai. Entonces supoño que non contemplas ninguna especie de solución tecnolóxica imposible que evite o colapso. Digo por poñer un dato que, vamos a dicir, por poñer unha obxección ou unha liña que se suxire, ainda que non ofrece moita credibilidade, pero que sí que se olle falar, non? De atopar novas fontes de enerxía, bueno, que supoñan unha sustitución dos fósiles, da enerxía fósil, etc. Bueno, eso por un lado. Por outro, xa por poñer tamén unha cousa así moi mediática, si que nos faz unha valoración da figura de Greta Thunberg. Comenzo polo último. Eu non teño dúbidas sobre a súa honradez e pareceme simbólicamente interesante, mas o que estea por detrás de Greta Thunberg é unha materia controvertida. Os intereses probablemente vencellados co que se chama o capitalismo verde, un capitalismo que decidiu que a ecoloxía debía ser unha fonte adicional de beneficios, parece que están aí. Alén diso, o discurso de Greta Thunberg é bastante vago. A palabra capitalismo, por exemplo, non agroma nunca nas súas declaracións públicas, e eu teño a impresión que desenvolve unha visión un pouco inxenua, como se todo isto, o problema do clima, surxise da nada, e alén diso, como se os sacrificios que temos que enfrentar fosen relativamente asumíveis, sen problemas moi graves, cando, desde o meu punto de vista, son sacrificios inxentes, non? Mais subliño que non teño cautelas no que atinxe a súa figura persoal. Creo que é unha persoa que acredita no que está a facer e que ten moito mérito. Con respecto ao primeiro, a ver, é verdade que un pode imaginar unha combinación de materias primas enerxéticas diferente da que hoxe aplicamos, unha combinación que resolvese moitos dos nosos problemas. Debo salientar, porén, que non se está a traballar na introducción material desa combinación, que por sí soa reclamaría transformacións radicais na textura das nosas sociedades, algo que me invita a concluir que tamén aquí vamos chegar tarde. En calquera caso, este tipo de argumento que sabes que é moi común, que di aparecerán tecnoloxías que nos permitirán resolver problemas
que hoxe parecen inabordáveis, creo que é pouco prudente, non? E se non aparecen esas tecnoloxías, que faremos? Se chegan tarde, para que servirán? E se lonxe de resolveren os problemas o que fan é acrecentalos, como reaxiremos? A pregunta máis delicada que recibín na miña vida nunha palestra pública foi hai anos en Vigo. Era un home de certa idade que despois de escoitar as miñas opinións máis ben escépticas no que atinxe a tecnoloxía, explicou que estaba vivo porque fora obxecto dunha delicadísima operación cirúrxica que fora acometida en virtude da aparición dunha última tecnoloxía. El preguntábame se eu era partidario ou non desa tecnoloxía. Imaginade a pregunta, non? Que eu lle tivese respondido: se tivese morto vostede, a min que me importa, non? Eu non dixen iso, dixen: eu non estou en contra desa tecnoloxía, mas quero reservarme o direito a formular dúas preguntas ao respeito. A primeira é a relativa á súa condición social. Non vai a ser que esa tecnoloxía beneficie o 5% da populación planetaria. Nese caso teremos un problema. E a segunda é a relativa á súa condición ecolóxico-enerxética. Non vai a ser que o disfrute contemporáneo desa tecnoloxía impida que os integrantes das xeracións vindeiras se beneficien desa tecnoloxía. Paréceme que estas son as preguntas relevantes que, sen embargo, non permiten que fagamos. Volvo ao conceito do colapso. Moitas persoas pensan que aparecerán tecnoloxías que permitirán resolver moitos problemas. Unha das preguntas colaterais é: de onde vai sair a enerxía que vai permitir mover esas tecnoloxías no escenario dun colapso que se traducirá, por definición, nunha reducción dramática da oferta de enerxía? Isto obrígame a extraer unha conclusión case filosófica. Moitos dos conceitos que hoxe empregamos e que mal que ben outorgan certezas no que atinxe a nosa comprensión do mundo, sospeito que van deixar de servirnos nun período de tempo moi breve. Sempre que falo disto, propoño unha anedota que me parece interesante. Hai 20 anos foi rodado nos Estados Unidos un filme que tiña como argumento principal que Albania lle declaraba a guerra a Estados Unidos. Nunha tertulia de intelectuais en Francia, procederan a discutir se ese filme se podía proxectar en Albania ou fería sentimentos nacionais profundos. Uns pensaban un, os outros afirmaban o contrario. Había un albanés na tertulia, mas o albanés estaba caladiño, até que, en determinada altura, o ton da conversa foi baixando e escoitouse a voz do albanés que dixo escuetamente: en Albania non hai cinemas, en Albania non hai cines. Toda esta discusión tan interesante sobre se o filme se podía proxectar ou non penduraba dun elemento material que faltaba. Sospeito que vamos ter que dicer moitas veces nos próximos anos que en Albania non hai cinemas. Sobre o das tecnoloxías que dixo el, eu tamén sospeito que as tecnoloxías no referente ao cambio climático e a producción de maneira ecolóxica e, solidaria co medio ambiente vai a estar nas mans das clases poderosas, que son as mesmas as que non lles interesa moito que esas tecnoloxías, porque as tecnoloxías non as desenvolven os paisanos de a pé, desenvolven as grandes multinacionales ou grandes organizacións que están controladas ou dependen das clases poderosas que non queren que iso, non que saia a luz, pero queren que responda aos seus intereses. Que provoque beneficios, claro. Tes toda a razón, mas non se trata diso. Paréceme que hai un argumento moi inxenuo que considera que as tecnoloxías son neutras e que o importante é quen as controla. Eu sospeito que tampouco isto é certo. Moitas das tecnoloxías levan a pegada xerarquizada, autoritaria, marcada polos beneficios do capitalismo, de tal xeito que non son neutras, que sería inxenuo que pensásemos que nas nosas mans poderían ter un emprego mellor. Mas debo ratificar o argumento principal que empregaches.
Eu non sei se sabedes que desde finais do século XIX hai 125 anos hai unha bombilla acesa nun lugar de Alemania. A bombilla non deixou de funcionar en 125 anos. Cal era o problema desa bombilla? Que non provocaba beneficios. Tú comprabas a bombilla e tiñas esa bombilla para a túa xeración e para as 5 seguintes. A empresa correspondente empezou a fabricar bombillas que se esgotaban de maneira cada vez máis rápida. Este é o miolo da lógica do capitalismo. Propoño outro exemplo, non sei se alicerzado. Unha vez unha amiga contou que ese problema eterno que tendes as mulleres coas medias, que se rompen rapidamente, é un problema facilmente resolvível. Mas claro, se as medias que compras hoxe van durar 45 anos, de novo, o negocio non funciona. Interesa fabricar medias que se rompan de maneira rápida. Volto a argumentar. Esta é a lógica do fondo do capitalismo. O propósito non é acrecentar o benestar, é acrecentar o beneficio dos poucos. E non deixa de resultar sorprendente que en todos os ámbitos da vida teñamos a oportunidade de avaliar fenómenos como estes. Venme agora á cabeza un terceiro exemplo. As impresoras. As impresoras levan un chip que impede que funcionen durante anos, que establece un límite obxectivo de follas impresas. Non sei se son 1000. Por iso son certamente tan baratas, porque unha impresora que permitise o seu mantemento durante 10 anos teria que ser por forza máis cara. Mas isto é dramático porque ten, non preciso dicelo, consecuencias medioambientais extremas. Isto está na orixe dos problemas das mudanzas climáticas. Un sistema irracional que procura satisfacer os intereses dunha minoría reducida da populación. Claro que sí. Deberíades crear un movimento as mulleres en defensa de medias que se manteñan durante 10 anos. Unha pregunta. Se seguimos ao ritmo que seguimos, bueno, está claro que ímos a votar os novos recursos naturais. Unha vez que os votemos, que alternativa habería? Pois teremos que buscar sociedades moito máis centradas, autocentradas, que reduzan sensiblemente os seus niveis de consumo, que artellen proxectos colectivos que permitan reducir os problemas. Mais admito que o escenario do colapso non é un escenario saudável, é un escenario problemático para o que infelizmente, ao menos no Rico, non estamos preparados. A nosa cabeza está programada para o consumo e sair diso admito que é difícil. Xa antes salientei que desde o meu punto de vista os habitantes dos países pobres paradoxalmente están mellor preparados para facer frente a isto. A súa vida é moito máis austera. A pervivencia de lóxicas colectivas e de solidaridade é sensiblemente maior do que a nosa, non? En esas condicións, pois, probablemente o que temos que facer é imitar moitos dos hábitos de conducta destas xentes, mas teño que admitir que non o vamos ter nada fácil. Repito, a lógica da competitividade, da productividade, da consumo, levámola dentro da cabeza. E abandonar ese mundo non é tarefa sinxela. Máis cousas? Con respecto á obsolescencia programada que mencionabas antes, outro día vi un programa que falaba sobre a obsolescencia programada dos teléfonos móviles. Bueno, pois falaban con uns expertos no tema que decían que os teléfonos móviles non se facían cunha duración de vida de 2 anos porque fose máis rentable, senón porque durante eses 2 anos o que intentaban era darche a mellor experiencia posible, no sentido de que se fixesen teléfonos móviles que durasen 10 anos, as propias tendencias acabarían facendo que os cambiásemos os dous. Pareceme un argumento interesado para justificar o injustificável. A razón principal pola que os teléfonos son fabricados de tal xeito que nun período de tempo moi breve, 1 ano, 2, deixan de funcionar, é o negocio privado das empresas, con toda evidencia. Alén diso,
o argumento que expresaba ese experto, desde o meu ponto de vista, agocha unha eiva fundamental, e é que todas e todos temos unha percepción clara de como progresan as tecnoloxías dos telemóveis, e eu, persoalmente, non a teño, tal vez porque son un pouco arcaico. Eu teño un telemóvel dos máis baratos, un Huawei que costa 100 euros. Antes era un perdedor compulsivo de teléfonos móveis. No meu caso, o problema non era que deixasen de funcionar, sino que os perdía. E sempre que ia á tenda na que compro o teléfono móvel, decía, quero un como o anterior, non? E o primeiro ano a muller díxome, é un teléfono de gama baja, E o segundo ano xa dixo, é un teléfono de gama moi baja, non? E eu dicíalle, para o que eu quero, dame de sobra. E ademais, emprego os códigos deste telemóvel, non teño que aprender outros diferentes, non? Cal é o tipo de prestación que cada ano vai agregando un teléfono móvel? Non dubido que haberá persoas que disfruten desas prestacións, mas sospeito que a maioría non nos sirven para nada, non? E isto forma parte tamén da linguaxe dos informáticos. Eu xa pasei desta historia, mas hai anos eu tiña un bo amigo que era un informático e dicíalle, recoméndame un computador que compre para... E el recomendábame unha cousa que ia por completo lonxe das miñas capacidades. Non se sitúan no que un ten dentro da cabeza e nas súas necesidades obxectivas. A maior parte dos programas achegan unha chea de prestacións que non sabemos empregar. Volto ao principio. Intuo que a razón de fondo é o beneficio privado, aínda que estou disposto a admitir que no caso de determinado tipo de consumidor moi requintado, o argumento pode valer, non? Mais, no caso da maioría, intuo que non nos serve literalmente para nada, non? O teléfono móvel que teño agora leva xa 1 ano e 3 meses. Pensei en mudar a batería porque certamente teño que estar carregando constantemente, mas é o único problema que lle vexo, non? Que é un pouco lento, ás veces, sí, mas non sei se depende do telemóvel ou das circunstancias que me rodean en determinado momento. Si pode durar 1 ano máis, mellor que mellor, porque esas prestacións técnicas que anuncian os novos programas sospeito que non son para min, que son unha persoa do século pasado, do século XIX, non do XX. Bueno, se non hai máis preguntas, agradecerlle a Carlos que este hoxe aquí. I fell into the ocean. You became my wife. Rested all against the sea to have a better life.